tamitoso catastrófico en que se encontra recollida Dolise na Deputación de Ourense. E para iso falan dun alto, unha altísima tasa de absentismo laboral, do 8,10%, que bien que o fan insostible. Falan de que hai demasiados contedores, que hai que restringilos. Falan tamén de que o persoal tamén parece excesivo. E que din, ademais, que ten que facer unha empresa, que non pode ser en ningún caso unha empresa mixta, porque se for unha empresa mixta, perdería atractivo para a iniciativa privada. Con pública está para defender os intereses dos veciños ou para buscar negocio. Nós o que pensamos é que un servizo público debe potenciarse, debe mellorarse, debe adaptarse ás necesidades que temos ahora mesmo nesta provincia. Dicirle a persoas maiores que van a ter que desplazarse porque non van a ter contedores nos seus povos non é unha boa noticia. E dicirle, todo claro, que todos estes datos se nos pasan no último momento, fora do punto de orden do día, que van a unha aprobación, sin previamente ter unha mesa de negociación, os sindicatos.